Estas, de feito, o único abono que teñen é o da explotación. Non teñen nin un solo abono máis. Que abono que botas o purín? Purín non teño, teño fosa, pero están fora todo o ano, entonces... Cando dices o da explotación, cal é o...? O da explotación, o que abonan elas en sí, máis o do cebadeiro, que é abono... Vale. Que dache pa pouquiño, dache para ir... Pa pouquiño, sí, pa moi pouco. E bueno, en general, ves en toda a zona, polo tipo de vegetación que hai, dominante, que hai moito renúnculo. E vamos, é un indicador de certa hidromorfía, porque ademais o sol, o sea, sobre todo en determinadas épocas do ano, o solo en moitos sitios é escaso, como pode ser por aquí. Si, hai un trozo que si é escaso. É moi diverso, moi irregular. Vamos chamar por unhas, ou me ven todas. Ou ninguna. Ahora hai que apartar porque van a saltar... nada. Aquí temos un lote que este é de raza rubia gallega pura. Este é o único que teño impureza, as outras son cruce e hai algunha, bueno, algunha pureza, pero non é propio. Estas son todas rubias. O xato é limusín por o tema de parto, porque son primerizas, algunhas ainda non pariron, hai novillas. Entonces, para o primeiro parto quería mellor o toro limusín para non arriesgar. A explotación consta de sobre 150 hectáreas de superficie, hoxe hai 110 cabezas, das cuales 65 ou 70 son reproductoras, hai unhas 10 novillas e o resto son terneros. Cebo, pero tampouco cebo moito porque o mercado tampouco é que compense hoxe. Entón, o cebadeiro teño aí, tamén reformámoslo e tal, agora mesmo está vacío. Foi pena porque a semana pasada había uns exemplares bonitos, pero por tempo despacheinos, porque cumpríame por o de Suprema. Pero canto tempo cebas? Ao ser por Suprema hai que meterlos aos 7 meses, tens que sacrificarlos antes dos 10 meses. O sea, tú o mínimo, o que os pechas é o mínimo. Sí, o que cumpre. Estamos en ecológico tamén. Bueno, a ganadería en sí, o que me baso é que sea cómoda, en seguridade, comodidade, yo manejo, que elas, bueno, que estén tranquilas, invirto bastante neso, en seguridade e comodidade. De feito, unha persona dá manejado a explotación toda. As que veñen sin corno, estas viñeron de Mabegondo, do Cián. Entonces ali, pois, quitabanlle os cornos de pequenas. Ao principio sí parecían algo raras, pero, bueno, agora xa se acostumbrou. Non son moi mansas, podemos entrar, o sea, moi mansas. Non son bravas, pero tampouco se deixan... Pero... Ei, abre! A ver. Vide! A ver, que pasou? A ver, que non trouxe gominola! Non trouxe gominola! Hola. Yo que sí denoto tamén nesta zona é a presencia dunha carvea moi pequena, non a vemos aquí porque máis estará pacida, que é un indicador de que hai un exceso de manganés, suele ser indicador de exceso de manganés, que habería que, cando en caledes e tal, sería conveniente meter caliza magnesiana. Con magnesio. Sí. E despois, o fósforo, claro, no vosso caso tedes que metelo como pedra. De forma orgánica ou... Sí, como orgánico ou sino roca fosfórica, pero esa roca fosfórica, tarda pero moitísimo en facer. Esperando resultados a largo plazo, tarda tempo. Sí. Tarda tempo porque non é fosfórico. Vai a 10 anos mínimo, Sí. Hai dúas parcelas que son especificamente que non teñen tanto fósforo. O resto. Analizamos esa de aí, esa é unha superficie tamén algo grande, de lamelo. Pero, bueno... A ventaja que si encalas, claro, tamén liberas fósforo. Fósforo podes ser máis asimilable tamén. Yo cal é barato. Sí. Home, non hai que botar as 6 toneladas que decía... Eu cando encalei, a verdade, botei casi o xusto, 1 tonelada por hectárea. Tampouco quería arriesgar moito para probar. Tú onde vayas encalando, pero con isto non estamos dicindo, porque claro,
todos estes prados que vemos aí teñen un alto valor ambiental, ecolóxico, moita biodiversidade. Tampouco se trata de vámonos cargar eso. Non. Quero dicir, sobre todo naquelas zonas onde se aproveite quizá máis o pasto, non? Ou onde incluso poidas facer conservación con leguminosas e todas estas cousas, e ir probando, probas nun hectárea, ou probas en 2 hectáreas ou en 3. Sí, ao mellor cargar un poquinho máis e son nesa hectárea. Non é dicir, bueno, pois mañá ven aquí a máquina empeza a labrar e vamos a poner todo isto. E sobre todo, si faz algo deso, con estas leguminosas, pregunta sempre como facer.